Falar do sexenio democrático de 1868 a 1874, o período que seguiu a Revolución Gloriosa que expulsou e fixo exiliarse a Isabel II e os Borbóns. Bueno, este período pues, foi realmente un período breve e foi un auténtico despipote porque non se deu consolidado ningún tipo de réxime e acabou caendo polo seu propio pé, por así decirlo. Bueno, ningún goberno, como di aquí, conseguiron dar estabilidade ao sistema e os problemas apareceron por todas partes. Imos a empezar un pouco coa propia revolución e o goberno provisional en 1868. Bueno, foi unha revolución impulsada, como sempre, polo exército, un pronunciamento en que os principais cabecillas foron o almirante Topete, que se sublevou coa flota, e os xenerais Prim, que era un xeneral progresista, e Serrano, que pertenecía á Unión Liberal de O'Donnell. Bueno, pois esta revolución triunfou nos países, pois en todo o país, nas cidades formaron xuntas revolucionarias para apoiar o movimento revolucionario, a milicia nacional e as tropas que permanecían leales á raíña, que non se pronunciaran, pois foron derrotadas na batalla da Ponte de Alcolea e Isabel II e o seu fillo Alfonso, o futuro Alfonso XII, pois partiron para o exilio para Francia. Estos xenerais crearon un goberno provisional presidido por Serrano que trataba pois, un pouco de dar estabilizar, democratizar o sistema e crear un novo sistema que se pretendía fose monárquico. Convocáronse unhas novas cortes por sufragio universal e redactouse unha nova constitución que foi aprobada no ano 1969. Nesa constitución recuperábase, volvía a haber soberanía nacional, o sea, a soberanía recaía no pobo, volvía a haber sufragio universal e amplios dereitos e liberdades, ao contrario do que ocurría normalmente cos gobernos moderados. A Igrexa separábase do Estado, era un Estado non confesional, pero o Estado, por aquel concordato que se firmara ca Santa Sede, seguía comprometéndose en compensación pola desamortización de Mendizábal a manter o culto, o sea, a pagarlle os curas e o culto e o clero, vamos. A Constitución, como decimos, pues pretendía que se mantuvese o sistema monárquico e como a reina fora expulsada, pues había que buscar un novo rei. Houve moitos candidatos e os principais, pues aparte do propio que se propuxo o propio xeneral Espartero, que xa estaba apartado, por así decirlo, de todas estas cousas e retirado, e aparte de Espartero, pois propuxeronse os principais candidatos eran Amadeo de Saboya, que era un fillo do rei de Italia, do rei que fixera a unificación, o segundo fillo, e tamén o cuñado de Isabel II, o marido da súa irmá, que era un francés, o duque de Montpensier, un francés da casa de Orleans. Bueno, as cortes elexiron por votación a Amadeo de Saboya. Escoller a Amadeo de Saboya supuxo un cabreo impresionante por parte do duque de Montpensier e esos días, antes de que chegase a España o novo rei desde Italia, pois foi asesinado o xeneral Prim. Parece demostrado que os seus asesinos foron pagados ou contratados polo duque de Montpensier en investigacións que se fixeron pois recentemente. Incluso Prim chegou ao hospital, pero parece que ele foi estrangulado para que morrera, en venganza por non ter elexido ao duque de Montpensier como rei. Bueno, pois imos a ver, antes de entrar na monarquía de Amadeo I, pois o que fala aquí das causas da revolución. Pois como decíamos, aparte de todo o tinglao que había da corte de Isabel II, da súa participación política sempre a favor dos moderados,
aparte de ese monopolio de poder que se exercían sempre moderados, e a Unión Liberal, que era tamén centrista pero moderada, esa pouca imparcialidade da monarquía, que sempre os apoiaba, e aparte de eso, pois, o principal detonante pois, foi a crise económica que se produciu en 1866. Cando hai unha crise económica, cando hai problemas de paro, de aumentos de precios, etc., a xente sí que se bota ás rúas. E tamén, por último, unha das causas pois, foi a difusión entre as clases populares, empezaba a haber prensa en esa época, tamén, de ideais democráticos, de a xente que quería sufraxio universal, e unha ampliación de dereitos, e tamén había xente que xa era partidaria da república en vez de da monarquía. Bueno, pois como decíamos, as Cortes escollen a Amadeo de Saboya, uns poucos días antes de que chegue a España, Prim é asesinado, e, bueno, pois aquí temos a este señor, Amadeo de Saboya, intentando capear o temporal que se lle presenta. Tiño o apoio das forzas progresistas, da Unión Liberal, dos demócratas, que era esa escisión dos progresistas, pero non o tiña dos moderados que seguían apoiando a volta dos Borbóns e de Isabel II. Tamén seguía, empezara en esos anos a terceira guerra carlista, e os carlistas, pois, vendo este un pouco baleiro de poder que había, pois proclamaron, asentáronse en Navarra, crearon unha corte en Estella, e proclamaron rei a Carlos VII. Bueno, Carlos VII, teño aquí, era este señor, o último rei carlista, e, bueno, pois, proclamaron el rei e empezou a terceira guerra carlista tamén. E, por outro lado, pois tiñamos os moderados partidarios dos Borbóns, os carlistas e tamén os republicanos que querían a república e que non querían rei de ningún tipo. E a todo isto veo a xuntarse, pois, unha insurrección de independentistas na illa de Cuba en 1869, empezou a primeira guerra de Cuba, e con todos estos tinglaos, sin demasiados apoios, Amadeo I, pois, antes de que pasasen 2 anos de que chegase a España, pois decidiu renunciar e abandonar o país. Cando Amadeo, teñamos aquí Amadeo de Saboya, témolo aquí, era este señor, temos tamén aquí o xeneral Prim, este é o cadáver de Prim, cando foi foi analizado, estudiado, foixose unha autopsia e unha investigación, ainda non hai moitos anos, a ver que pasara realmente. Bueno, este é o xeneral Serrano. Bueno, continuamos un pouco. Pois temos que Amadeo de Saboya, pois, que se vai, e as Cortes, en contra do que di a Constitución, que España que é unha monarquía, pois deciden proclamar a República. Créase unha República e a República pois durou un ano, menos dun ano, e dentro dese ano pois foi un despipote un pouco bestia, porque chegou a ter hasta 4 presidentes, o sea que xa vedes o que duraba cada un, e foi pois unha continua controversia entre os partidarios de un sistema de goberno, de outro, etc. Bueno, os sectores máis populares, a xente, o pobo, pois recibiron con entusiasmo esta república que prometía pois tiña un programa de reformas sociais moi importantes, e nas eleccións por sufragio universal en 1873 pois gañaron os republicanos federais. Os federais eran os partidarios de dividir España en algo parecido ás comunidades autónomas de hoxe, onde as competencias legislativas pois se dividisen entre un goberno central e unha serie de repúblicas federadas, pois Cataluña,
Andalucía dividíase en dúas, Castela, Galicia, etc. Pero esa Constitución nunca chegou a aprobarse. O primeiro presidente, que era un federalista, que era Estanislao Figueras, despois foi sustituído por Pi Margall, Nicolás Salmerón e por Emilio Castelar, que xa tratou de impoñer un pouco a orden. Estes foron os 4 presidentes: Figueras, Pi Margall, Salmerón e Emilio Castelar. Esta era a bandeira da primeira República. Bueno, pois, como decíamos, aí había divisións por todas partes. Había republicanos que eran unitaristas, que querían unha España centralista, e por outro lado, republicanos federais que querían esa España dividida en repúblicas federadas. Por outra parte, había os intransigentes e os moderados. Os intransigentes querían prácticamente unha revolución social con transformacións importantes da estructura económica de España. Por outro lado, tiñamos que durante a República seguiu a insurrección de Cuba, seguiu a nova guerra carlista que xa estaba en marcha, e un montón de cidades en España partidarias do federalismo proclamáronse cantóns independentes e iniciaron unha rebelión armada contra a propia República. Foi en ese momento cando Castelar tratou de poñer orden, e unha delas, a máis longa, que durou casi un ano, a rebelión foi a de Cartaxena, que se proclamou tamén cantón independente. Por outro lado, tiñamos que tamén se opoñían a República os monárquicos, os moderados, que propoñían a volta de Alfonso XII, o fillo de Isabel II. Ante todo este despipote, como decíamos, pois o exército, o xeneral Pavía, unha tarde, cando estaban as Cortes reunidas, entrou a cabalo no Congreso dos Diputados e disolveu as Cortes. Este home non tiña afán de mandar el, senón que lle deu o goberno ao xeneral Serrano, que foi o presidente da República, pero convertiuse xa nunha república autoritaria que gobernaba cas Cortes. Serrano chamáballe Isabel II, cando era amante del, cando iba a buscar os cuartéis, el general bonito, porque debía ser moi guapo, según decían. Bueno, pois establecese unha república autoritaria presidida por Serrano, que daría paso, durou 2 anos aproximadamente, pero que daría paso a un novo pronunciamento militar do xeneral Martínez Campos, que proclamaría rei ao fillo de Isabel II, Alfonso XII. Bueno, e con isto, pois, pegamos un repaso a este período, a este sexenio democrático, desde o 68 hasta o 74, en que, que ainda duraría outros 2 anos máis de goberno de Serrano, en que, pasamos de un réxime monárquico a unha nova monarquía, a un réxime republicano e despois a unha república autoritaria presidida por Serrano, a unha dictadura prácticamente. E con isto rematamos este capítulo.